En total foron retiradas 8 palmeiras, 6 delas nos xardíns de Valle Inclán e outras 2 nos xardíns existentes xunto á Casa de Cultura Raquel Fernández Soler. Os exemplares que non lograron salvarse a pesar de que o Concello estivo realizando nos últimos anos un tratamento especial para tratar de acabar coa praga do picudo, representaban tamén un serio risco para as persoas que habitualmente transitan por estes espazos públicos. É un problema grave porque, os xardíns de Valle Inclán son, como todo o mundo sabe, un espacio senlleiro da Pobra moi querido pola veciñanza e as palmeiras eran significativas dentro do seu ordenamento. Por desgracia, a medida que tomamos hoxe, cortáronse 6 palmeiras no xardín de Valle Inclán e outras 2 no xardín de Raquel Soler. Segundo o alcalde, quedan xa moi poucos exemplares, a maioría femias, pero a intención do Concello é tratar de salvar as máximas que se poidan, a pesar do elevado custo do tratamento. Quedan moi poucas, quedan as femias, que son as que máis resisten a praga, e o tratamento para manter todas as palmeiras do Concello ten unha contía elevada, pero vamos a tratar de manter algunhas para que polo menos quede alguna palmeira dentro do que é o xardín, pero tamén hai que pensar que é un tratamento continuo todos os anos, non é máis aceitado, pero a día de hoxe a única forma de loitar contra a praga e intentar eliminar todas as que están, digamos, afectadas, porque senón sempre son un foco de dispersión da praga. Aí o problema que temos é que, claro, o Concello pode actuar nas que son de titularidade municipal, pero temos moitas outras que están entre nos privados e que o picudo ataque e despois expande dende ali, non? A actuación foi xestionada polo Concello a través dunha empresa externa contratada para a retirada das árbores.